sempre e cando as cofradías teñan o 50% de representatividade. Esa é a limitación estatutaria que temos a ese respecto. Logo, a hora de presentar proxectos, poden presentar os concellos igual que o resto dos promotores. Saca, non é un pouco incongruente nun proxecto como este ou como calquera que se presente que os concellos sin aportar nada económicamente, porque non aportan, non? Neste caso non. Vale. E sin embargo sí que aportan cos saneamentos dos concellos do Morrazo, da Ría de Vigo, todos están mezcladas pluviales coas cecades, e cando chove, como estes días todos, vas por a costa e toda a merda vai ao mar. Iso, como se pode tragar iso? Non a agua, senón o concello. Sí, ese é o problema de todos. É doble moral esa. Ese é o problema de todos os concellos de Galicia, Non, os da costa máis. De casi todos. Eu quería saber se apuntan porque hai tallada a nivel político ou é por outro sentido que non podo dicir. No, a ver, eso no momento de poñer en marcha os grupos de acción costeira, a Consellería de Pesca, no seu momento, digamos que convidou as cofradías e os concellos e depois as asociacións, pero fundamentalmente as cofradías e os concellos. Ya se sabeu desde o principio, sabeu, digamos, con esos criterios. Pois seguimos en Galicia como decían antes, poñendo o raposo e cuidando as galiñas. Pois ao mellor eu queria preguntar que finalidade ten para coller datos a vosa asociación sobre os concellos? Que finalidade ten? É unha vosa asociación ambientalista como sodes? Por que non vos preocupades un pouquinho, por exemplo, aquí como na Ribera de Vigo, as toneladas de plástico que se van ao mar, para iso que hai unha suposta autoridade portuaria, uns empleados, etcétera, etcétera? Bueno, pois a finalidade un pouco era o que expliquei, é dicir, en principio estas especies, todas elas son absolutamente descoñecidas, non se coñece casi nada da súa bioloxía, é un pouco digamos, a oportunidade que nos dá ter os animais varados, e que son animais que están mortos, e sobre eles pois vamos recollendo datos, non? Eso, digamos, a aportación que fixemos dende o ano 1990 ao coñecemento dos mamíferos mariños foi bastante grande. Estamos aportando información destas especies como mínimo a toda Europa, non? Se non digo a todo o mundo. En relación coas enquisas e co traballo que facemos a nivel do sector pesqueiro, o que queremos saber é o impacto que ten digamos, a pesca nas poboacións, porque sabemos que algunhas poboacións poden chegar a estar incluso en perigo de extinción, non? Como é o caso da toniña. O arroaz non está en perigo de extinción, pero sabemos que está disminuindo en todo o mundo. Por exemplo, en Arcachón había unha poboación de arroaces que xa se extinguiu hai aproximadamente 15-20 anos. No Teixo hai unha poboación de arroaces que está disminuindo a súa poboación en este momento a máis da mitade de hai 15-20 anos. Aquí en Galicia, de momento, pensamos que non está disminuindo a poboación, pero a mortalidade é tremenda, é dicir, pensamos que aproximadamente poden nacer entre 50 a 80 arroaces ao ano, pero son os que morren. Entón a poboación está, digamos, estable e calquer situación pode botala abaixo, non? No caso do golfiño común, por exemplo, é unha especie abundante, non debería ter problemas de conservación, pero si estamos identificando certa caída da poboación dende hai 10-15 anos. E iso é porque a mortalidade é moi grande, pode superar os 2000 exemplares ao ano. Estamos falando de cifras importantes, non? Entón, nós o que queremos é digamos, estimar esa mortalidade e ese impacto ambiental con precisión para saber de que maneira está afectando a cada unha das especies e, sobre todo, para chegar a poñer en marcha mecanismos de diminución desa mortalidade. Por eso necesitamos saber como, cando, onde se produce esas capturas, de que maneira, en que circunstancias, cal é o custe ambiental que ten esa situación e tamén o custe para o sector, porque en moitos casos hai danos, no arrastre non, pero no xeito sí. Entonces, queremos coñecer todos esos detalles, a ver se a medio prazo, xa non digo mañán, porque non é unha tarefa fácil, por suposto, podemos conseguir unha diminución do impacto. Se eso conseguimos, vai a ser moi importante para o sector, porque supoñemos que en X tempo hai unha certificación que revalorice a venda do produto. Se nesa revalorización e nesa certificación o mariñeiro di, mira, é que eu estou utilizando este mecanismo, este outro e estos que reducen a captura de aves, de cetáceos e de tal, entonces, coño, pues eso é unha certificación que é moi útil para o sector porque eso se paga.